Pois, somos amigos, vellos amigos. Empezamos a amizade costounos, porque eu tiña ali, por decides vos agora, rajando da literatura galega, non? E en esa, ahora mismo, el cunqueiro da literatura galega, sin ninguén, bueno, ni siquiera aquí. Pero aí creamos unha grande. Veces, Paco Martín, se miña máis eu, collemos o coche, marchamos a Madrid a verlo, nunha casa na Curibe, en Villaviciosa do Dón, unha casa que xalé destos que teñen nome na porta, se chama Alturuxo. E chegamos ali, ten un can como un pecero, eu sempre digo que aquel día, chamo antes, matámoslo e comemos. Un cacho can como un pecero. Chego ao can e tal, o primeiro que di Juan sempre cando chegamos, non, agora xa está moito, agora xa sabe moi pouco, a estos non te los comas que son galegos. Non sei se o di no sentido que dixo andar, no sentido, pero non creo que seña, porque é galego. El escribe en castelán, pero ten casi dada a orde de que todos os seus libros inmediatamente sexan traducidos ao galego. El non escribe en galego, porque non é a súa lingua, non. El naceu en Serantes, é pasado por Ferrol, pues jodimos, tío Pascual, é pasado por os humanistas de Lugo, por os formadores de Ruinas, pero el, que os traduce sempre, Xavier Sanín, autor, eso acaba de ler en galego, pero Xavier Sanín, que eu traduce o seu. Juan é probablemente o escritor, vamos a decir, de literatura infantil e juvenil, non me gusta demasiado, porque podemos decir en xeral, pero para acotar un xénero de literatura infantil e juvenil máis grande que é hoxe en España. Eu creo que non hai absolutamente ningún escritor hoxe en España, creo non, estou totalmente seguro, tan brillante como ele. É un home con estilo moi claro, moi definido, tremendamente imitado. Estou facendo o prólogo para as obras selectas de Fernando Alonso, no América. Eso levoume a ler toda a obra de Fernando Alonso, que son moi amigos, empezaron casi xuntos, pero empezou Juan un pouco antes. Nos inicios, Fernando Alonso daste de conta que era un imitador de Juan. Despois Fernando convirtese en un grandísimo escritor, pero estilísticamente imitado. Frase curta, linguaxe sincopada, metida aí, eso, a frase curta pero moi elaborada, tremendamente elaborada sintácticamente, o léxico pisquiño arcaico, é un mundo de afectos explícitos. Que máis características hai na? Despois, hai características estilísticas, que xa dixe, non? Esa frase curta, que hai tanto que gusta, e tamén un auténtico xenio do implícito. Vamos a ver se explico isto. Mirad, a literatura infantil e juvenil sempre ten que ser un equilibrio entre o implícito e o explícito, é dicir, aquilo que se di claramente no texto e aquilo que se insinúa no texto para que o construa o lector na súa propia cabeza. Claro, cando se escribe para xente como a vos, que nos faltan ainda moitas experiencias por ter na vida, lóxicamente non coinciden os sobreentendidos que eu poida usar cos vosos. Entón, Juan equilibra eso, pero tamén forza. E ás veces na frase é máis o non dito que o dito. Por eso Juan é un libro, é un autor cuxos libros non vale con lelos unha vez. Non sei como hai quen se atreve a xulgalos lendos unha vez non. Hai que volver a lelos. Claro, como son moitos, hai que escoller algún.
Esa é outra das características que ten a literatura.